Ola, alumnado da escola, que tal estades? Como ides pasando toda esta crise? Espero que ben. Bueno, vou poñer aquí un vídeo do paso doble, vale? Que tedes aí onde estiveches expulsando, tedes tamén o guión armónico. O máis importante desta peza, para vos alumnos de básico de corda pulsada é o seguinte: imos romper o patrón que estamos facendo sempre, e imos transformar un poquinho este paso doble, que é moi bonito. Imos facer a primeira parte en 4, 2. 1, 2, 3, K. 1, 2, 1, 2, 3, K. 1, 2, 1, 2, 3, K. 1. De feito, miraredes que a melodía está levando sempre esta acentuación aí, vale? E despois na segunda parte imos facer un simple 3x4. Taca, tica, ta. 1, 2, 3, 1, 2, 3, vale? Entón, tedes aí a armonía, onde tedes o primeiro acorde Re sin terceira, Re no 3, vale? Despois imos a un Re maior, pero con baixo La, no buzuki, en guitarra acústica faredes con baixo La, non pasa nada. Despois imos a un Sol novena, con baixo en terceira. Despois a un Re max 7, con inversión, o sea, con baixo La. É moi importante que este acorde sexa arpexado. Podes facelo tamén en cortinilla para baixo, vale? Que vai ser máis doado. Para pasar despois a Si menor 7, para ir despois a La sus 4, simplemente en buzuki temos que baixar, vale? Para ir despois a Sol maior, e despois deste Sol maior imos a un Sol no 3, vale? Que simplemente temos que quitar a terceira. Arrastrando o dedo saltaríamos os Sols en terceira. O último acorde que tedes, que é un acorde ponte, para repetir, ou para ir á segunda parte, é un Sol no 3 con novena engadida. Que ímolo facer no traste 12. Vale? Aí. De acordo? Vale. Na segunda parte vai a quedar unha cousa moi fácil, é unha baixada por grados. Si menor 7, La no 3, Sol, outro Sol, e sempre esa mesma roda. Vale? O circuito como vai discurrindo arpexo, o miraremos agora, vale? O sea, cal é a dirección da túa. Imos coa primeira parte, que é a parte complexa. Re no 3, perdón. Re no 3, Re maior, Sol, La, Sol, e Sol no 3. Entón nos quedará segunda parte, moi fácil.
E aí vai. A ver que tal vos hai. Tedes que mandarme cada un vídeo para que vos poda facer a tutorización e as correccións, vale? Que vaya todo ben. Apertas. Botovos de menos.